Ya. Mesa contratación, obra Xermade, acondicionamento da estrada provincial LUP 2204, expediente 2022-02, número 22. Comenzamos ca valoración dos criterios avaliables con criterios subjetivos. Manuel, por favor, das Ben, lectura. sí. Recibido informe en relación coa valoración dos criterios avaliables mediante xuizo de valor en relación coa obra de Xermade, a que se presentan cinco empresas: Francisco Gómez Cía, Grupo Bascuas 2008, Hermanos Pico Yáñez, Ovisa e Provisa. Recíbese valoración desta memoria técnica do seguinte xeito. Francisco Gómez y Cía alcanzaría 15,75 puntos, Grupo Bascuas 2008 alcanzaría 13 puntos, Hermanos Pico Yáñez SL 12 puntos, Ovisa Pavimentos y Obras SLU 12 puntos e Provisa Vías y Obras en adelante Provisa 12 puntos. Estas son as puntuacións que se otorgan neste criterio que valía 20 puntos de xuizo de valor a través da memoria técnica, que quedará o informe incorporado ao expediente. Pois pasamos ahora á apertura pública de ofertas. Francisco Gómez Cicía, sobre correcto. Precio con IVA 297.828 euros. 270.752,73. No, 297.828. A ti te dá? É igual. 246.138,84. Bien. Correcto. Comprométese a executar unha mellora de obra de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 2 anos si comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas de 1036,88. Efectos de desempate, 192, 3. Grupo Bascuas 2008 SL, sobre correcto. 300.480,91. 248.331,33. Correcto. Mellora de obra, 0 metros. Prazo de garantía de 2 anos, sí. Programa de divulgación, 0 euros. E efectos de empate, 104, 3. Vale. Hermanos Pico Yáñez SL. Sobre correcto. 306.112,60. 252.985,62. Correcto. Mellora de obra, 0 metros. Prazo de Seguro? 0 metros. Sí. Sí, sí. Vale. Prazo de garantía de 2 anos, sí. Programa de divulgación, 100 euros. 100. 100, sí. A efectos de desempate, 11-0. 11, vale. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Sobre correcto. 307.340 euros. 254.000. Correcto. Mellora de obra, 0 metros. Prazo de garantía 2 anos, no. Programa de divulgación, 0 euros. Efectos de desempate, 48, unha. Vale. Provisa Vías e Obras, SLU. Sobre correcto. 313.654,40. 259.218,51. Correcto. Mellora de obras, 125 metros. Prazo de garantía, non. Programa de divulgación, 0 euros. Efectos de empate, 163, 4. Ya. Vale, pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Buenos días, mesa contratación, obra Pedrafita do Cebreiro, acondicionamento da LUP 1301, expediente 2022-01, número 25. Empresas presentadas dúas e procedemos á lectura dos criterios subjetivos. Manuel. Sí. Ben, bos días. En relación con esta obra de Pedrafita do Cebreiro, <clears throat> dicir que se presentaron dúas empresas, a Mercantil Ovisa Pavimentos Obras SLU e a Mercantil Vázquez 3 SL. Como criterios, entre eles atopábase o de oferta técnica a través de xuicio de valor, que unha vez emitido o informe polos servicios técnicos outorgaron unha puntuación de 8,75 puntos á Mercantil Ovisa Pavimentos e Obras SLU e 12,50 puntos á Mercantil Vázquez 3 SL. Polo tanto, con estas puntuacións serían as que se otorgan en este criterio e se incorpora o informe ao expediente. Pasamos entonces á apertura pública de ofertas sobre C. Sobre correcto, Ovisa Pavimentos e Obras. Ui, estoy sin sol. Vale. <clears throat> Precio con IVA 280.720 euros. 232.000 euros. Correcto. Melloras de obra, 0 metros. Prazo de garantía 2 anos, non. Programa de divulgación, 0 euros. Efectos de desempate, 48, unha. Vázquez 3 SL. Sobre correcto. Precio con IVA 274.263. 226.663,64. Correcto. Mellora de obra, 50 metros. Aumento do prazo de garantía de 2 anos, sí. Programa de divulgación, 1.500 euros. Efectos de empate, 14, unha. Pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Ya. Buenos días. Sendo as 9:56, iniciamos mesa contratación para a obra Cervo Burela, rehabilitación de firme e mellora de seguridade vial na LUP 1510. Expediente 2022-02 número 26. Empresas presentadas unha, empezamos con os criterios subjetivos. Manuel. Sí, bos días. Ben, recibido o informe dos servicios técnicos en relación con esta obra de Cervo Burela e tendo en conta que no prego se preveían criterios subxectivos e que solamente se presentou unha empresa, Carferlo SLU, o informe técnico outorga unha puntuación de 10 puntos a Carferlo SLU, é dicir que a valoración eran 20 puntos. Polo tanto, estos 10 puntos serán incluídos na valoración da oferta e o informe será incluído no expediente. Procedemos entonces á apertura do sobre C, criterios económicos. Maxiel, si. Sobre correcto. Precio con IVA 123.420 euros. 102.000. Correcto. Mejora de obra 150 euros, 150 metros, perdón. Vale. Plazo de garantía 2 años, no. Sí, no. No. Y no se compromete a ejecutar un programa de divulgación. A efectos de desempate, 19-0. Pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Buenos días, mesa de contratación, obra Antas de Ulla, rehabilitación de firme na LUP 4002, expediente 2022-02 número 27. Primeiro punto sería a dar conta dos criterios subjetivos. Por favor, Manuel. Empresas presentadas unha. Sí, bos días. Efectivamente, para esta obra de Antas de Ulla preséntase unha empresa a cal, unha vez aberta a oferta técnica, se remitiu aos servizos técnicos que informaron outorgando unha puntuación a Francisco Gómez Cía SL, que é a empresa presentada, de 15 puntos. Os criterios subxectivos valían 20 puntos e se otorgan 15 puntos, que será incorporado o informe ao expediente e os puntos pois pasarán a sumar. dentro da súa oferta. Pasamos entonces á apertura do sobre C. Perfecto. Sobre correcto. Precio con IVA 101.832. 84.158,68. Correcto. Plazo de garantía de 2 años. Melloras. Sí. Oh, Ai, perdón, sí, 0 metros. Vale. Plazo de garantía 2 años, sí. Y programa de divulgación 495,87. Efectos de desempate 192,3. Finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Siendo las 10:09, iniciamos mesa contratación, obra Pastoriza, rehabilitación de firme na e dotación de beirarrúas na LUP 4401, expediente 2022-02, número 28. Número de empresas presentadas, dúas. Iniciamos primeiro cos criterios subjetivos. Por favor, Manuel. Sí, ben, unha vez recibido o informe dos servicios técnicos en relación cos criterios subxectivos, coa valoración dos mesmos, para as dúas empresas presentadas, estes outorgan unha puntuación de Francisco Gómez y Cía, SL, 14 puntos, e Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 12 puntos, o cal será incorporado dito informe ao expediente. Pois, continuamos ahora ca apertura pública de ofertas sobre C. Francisco Gómez y Cía SL, sobre correcto. Vale, precio con IVA 358.642,79. 296.399. Correcto. Mejora de obra 0 metros, aumento prazo de garantía de 2 años, sí, y programa de divulgación 600 euros. A efectos de desempate 192, 3. Ovisa Pavimentos e Obras SLU, sobre correcto. 347.754 euros. 287.400. Correcto. Mejora de obra 0 metros, aumento de prazo de garantía 2 años sí, programa de divulgación 0 euros, efectos de desempate 48, 1. Pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Buenos días, mesa contratación, obra Sober, acondicionamento de LUP 5903. Expediente 2022-02, número 30. Ofertas presentadas unha, e comenzamos cos criterios subjetivos. Manuel, cando queiras. Sí, bos días. En relación con esta obra de Sober, dicir que en canto á valoración dos criterios subxetivos previstos no pliego, emitiuse informe técnico no que a empresa presentada, o Visa Pavimentos e Obras SLU, se otorga unha puntuación de 12 puntos. 12 puntos que serán sumados á puntuación que alcance nesta fase de criterios obxectivos e que dito informe será incorporado ao expediente. Pois continuamos entonces ca apertura pública da oferta sobre C. Sobre correcto. Precio con IVA 133.100 euros. 110.000. Correcto. Mejora de obra, 0 metros. Aumento de plazo de garantía 2 años, sí. Programa de divulgación, 0 euros. Efectos de desempate, 48, una. Finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Buenos días. Mesa contratación, obra Lugo, reparación de fachadas Pazo Provincial, expediente 2022-02, número 29. Número de empresas presentadas, 3. Empezamos coa valoración dos criterios subjetivos. Manuel. Ben, sí, bos días. En relación logo con esta obra de reparación de fachadas do Pazo Provincial, na que o plego establecía criterios subxectivos por 20 puntos. Unha vez presentadas as ofertas técnicas, remitíronse para a súa valoración e remitiuse informe no que das tres empresas presentadas alcanzan Medioambiental Lucense SL 16 puntos, Meraki 10 puntos e Repasegur 5 puntos. Este é o informe que se nos foi remitido para en relación con estos criterios, que será incorporado ao expediente e te das contas as puntuacións. Bueno, pois comenzamos agora ca apertura pública de ofertas sobre C. Como dixemos, tres empresas presentadas. Vale. Medioambiental Lucense SLU, sobre correcto. Precio con IVA 150.645 euros. Ciento, perdón? 150.645. 124.500. Bien. Aumento de plazo de garantía 7 años. Sí. Programa de divulgación 1.500 euros. E a efectos de desempate 1, 0, entiendo. Meraki CR SL, sobre correcto. Precio con IVA 155.581,99. 128.580,16. Correcto. Aumento en plazo de garantía de 12 años. Programa de divulgación 2.571,60. Efectos de desempate 12-0. Repasegur Galicia SL. Sobre correcto. 124.484,80. Joder. 102.880. Sí. Aumento de prazo de garantía, 7 años. Programa de divulgación, 2.000 euros. Efecto de desempate, 9-0. Por finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.